Hola, un cámara. Dende Diomondi, no Sabiñao de San Pedro de Líncora en Chantada, o camiño de inverno estivo hoxe máis vivo do habitual, non moi lonxe dun milleiro de escolares de 20 centros educativos do sur de Lugo, dende a comarca de Quiroga ata de Chantada, percorreron hoxe esta ruta motivados por unha acción da Asociación Camiños a Santiago pola Ribeira Sacra, que se repite por terceiro ano. Veño dun cole de Monforte, de Colexio Novo. Bueno, cantos viñestes do Colexio Novo? Da miña clase 15 ou 14, non sei. 14, do resto non sei. Bueno, contanos que viñestes facer aquí. Viñemos recorrer un tramo do camiño de inverno, baixando pola calzada romana, subindo tamén pola calzada romana, e logo vamos chegar ata Chantada. É bastante importante este camiño. Eu son Gisela e veño do Colexio de Sober, do Ceibixe do Carme. Bueno, que estades facendo hoxe? Recorrendo mitad 5 kilómetros do Camiño de Santiago. Este camiño de Santiago como se chama? O Camiño de Inverno. E que foi o que vos gustou? Pois as viñas e todo o paisaxe e como cantaban os páxaros. 400 que foi a primeira edición, 600 o ano pasado e este ano un millar é que estamos sorprendidísimos dentro da asociación. Non temos palabras de agradecemento que os centros escolares entendan que é fundamental, que apoyen o camiño, que dean a coñecer o camiño nos seus alumnos e a través dos alumnos as familias tamén van vendo a importancia e os lugares polos que se pasa. Este ano, ademais, se suma Chantada, que o ano pasado tamén estaba detrás, pero, en fin, este ano me encanta que estean aí. En fin, prácticamente todo Val de Lemos, tamén se sumou Currelos, que o ano pasado non estaba, Ferroviario non estaba o ano pasado, e tamén a comarca de Quiroga. En fin, digamos que a Ribeira Sacra está aí latente ca importancia que ten o camiño apoiando a todos os centros educativos. Os profesores tamén lle damos unha pequena unidade didáctica para que resalten ben antes de sair a camiñar aqueles aspectos que son importantes dentro do camiño, desde o punto de vista paisaxístico, dos cultivos, etnográfico, arquitectónico. 5 kilómetros nos que se empaparon da esencia da Ribeira Sacra a través dunha antiga calzada romana, os bosques de especies autóctonas, a paisaxe vitivinícola e fluvial e as localidades ao pé do Miño, realidades moi próximas que son, ás veces, grandes descoñecidas. Poden ver perfectamente como é a Ribeira Sacra, estas ladeiras, verdad, en bancais cos viñedos, pois é preciosísimo, e o río, o pueblo dividido aquí, é que non deixa indiferente a ninguén, non? E aos nenos, pois tamén seguramente esa imaxe lles vai quedar, porque non todos coñecen as súas zonas cercanas, eso é verdade, a veces levámoslos de excursión a Vigo, a Coruña, e non conocen o máis cercano e é precioso. De onde ves, Ainhoa? De Chantada. Eres de Chantada. E fixeras algunha vez o camiño de inverno? Estáche gustando? Pero muchas piedras. Baixastes por moitas pedras, non? E subimos. A mí o que máis me gustou foi por ali arriba, vendo os árbores e aquelas cousas que hai no monte. E ahora onde estamos? Pois... Como se chama este pobo? A mí me parece que Miño. Ese é o río Miño. Sí. E o pobo chamase? Belesar.
É un camiño moi largo, moi de costa arriba a costa abaixo. É o camino de Santiago, pero solo tenemos que andar 5 kilómetros para non pasar por onda neve. Como? Empezamos desde León para non pasar pola neve. Claro, era para evitar a neve no inverno, non? Sí. E que vos parece que os peregrinos podían facer isto así tranquilamente ou cansa moito? Cansa moito. Facendo esta actividade podemos traballar diversas áreas do currículo, non? Dende a actividade física, evidentemente, que fixemos é bastante, tanto nas baixadas, na parte dianteira como nas subidas, o esforzo, como pois, a paisaxe, flora, fauna, dentro da área das ciencias naturais, non? Tamén pois, a configuración do espazo polos que vamos pasando, aproveitamento, non? Neste caso pois, hai moita vide, estamos agora mesmo nunha adega, polo tanto, ámbito das ciencias sociais, por suposto, a lingua, non pode faltar, dado que as diferentes especies arbóreas, as formas de chamarlle, isto é un caxigo. Que é un caxigo? Pois un camiño empinado, estreito, demais. É dicir que unha experiencia deste tipo, ademais de levantar o ánimo e dar enerxía, pois axuda a traballar o currículum dunha maneira completa, global. De que colexio vides? Do CEIP Rosalía de Castro, de Bóveda. Todos os anos facemos un pouco do camiño de inverno. Entonces, pois algo conocíamos, pero pouco. E que é isto do camiño de inverno? Pois, non sei. É un camiño que leva a onde? A Santiago. Venga ao Carlago, en Roberto Mamundo 5658 e comece a nosa oferta. Son unhas vistas estupendas. Estamos preguntando a Lara, sí. Da igual. Que son estas vistas? Que se podemos ver? Pois viñas, Un río, non? un río, o río Miño. Bueno, Se aprendese máis que na clase, non? home, disfrútalo. Bueno, tú eres de Bóveda tamén. Sí. Como te chamas? Iria. Escoitaras algunha vez falar dos codos de Belesar? Sí. Que é iso dos codos de Belesar? Os codos que están por riba de Belesar. Yo lo sé. Por que lle chaman codos? Porque está na esquina de Belesar. Yo lo sé. Porque está na esquina de Belesar. Foi un camiño difícil. Sí. Por que? Porque é todo costa arriba e con moitas pedras. Pero logo non vos gustou nada. No, sí. Encantado. Non se ve vostede nunha como esta. É a primeira de moitas, que é a primeira de moitas que sempre adega para. Estamos moi satisfeitos de ver todos estes 1000 rapaces que realizan o camiño de inverno, sobre todo polo que significa de contribuir á implicación da poboación local, a contribuir á implicación dos veciños na xestión do camiño e na acollida aos peregrinos, porque este é un dos grandes valores da peregrinación, que o sintamos como propio, que sintamos que o camiño tamén forma parte da nosa identidade e do noso patrimonio. E actividades como esta que organiza a Asociación de Amigos do Camiño de Santiago pola Ribeira Sacra son fundamentais para conseguilo. Este camiño lle queda como a todos seguir recorrendo o seu camiño, seguir facendo pois un traballo de promoción, de difusión e sobre todo que temos que contribuir todos e que as persoas que realizan o camiño, en este caso o camiño de inverno, acaben convertidos en auténticos peregrinos, sintan os valores que identifican a peregrinación, que son a espiritualidade, o intercambio multicultural, a acollida, o valor do patrimonio, a identidade histórica. Isto era unha utopía para moitos, éramos uns quixotes defendendo era un camiño inventado, etc. Bueno, moitas cousas oíamos, pero no noso convencemento, porque manexábamos xa a documentación e veíamos o que había tirando, ademais do fío, como suele dicirse, cada vez atopábamos máis documentación e información que nos aseguraba que por aquí pasaban peregrinos. Pensei que era máis montañoso.
No percorrido que fixestes, que cousas vos chamaron a atención? Pois as lápidas que hai algunhas veces ca Compostela, sinalando por onde hai que ir. Vou a ir o ano que ven con meu pai. Polo camiño de inverno? Sí. E onde para? Onde acaba o camiño de inverno? Na Catedral de Santiago. Cantos anos tes? Eu teño 10 años. 10 anos, e ves de? De Inglaterra, nací en Inglaterra. Ah, naciste en Inglaterra. E ves do cole de Sober? Sí, E cantos anos levas vivindo logo en Sober? xa chevo 6 anos. Sí. E coñecías o camiño de inverno? Sí. Xa estiveras máis veces? No, nunca. Que é o que che gusta deste camiño? A mí me gusta moito a paisaxe. Falas moi ben o galego. Gracias. Que ten de especial esta paisaxe? A ver, que son as cousas que che gustan desta paisaxe? A naturaleza, o río, os cisnes que vimos antes e moitas cousas máis. Sabes como se chama o río? Río Miño?